Hola amiguillas, hola amiguillos, son Luisinho. He venido a presentar vuestro libro que vamos a ver este sábado, No Lendo Contigo, sábado 24 de febrero a las 12 de la mañana. En este caso, vamos a ver un libro de la colección de Mujeres Bravas de Urco, Mujeres Bravas de nuestra historia. Vamos a ver o de María Victoria Moreno, una mujer que sin ser galega, vio a nuestra tierra, enamorouse de ella y de nuestra lengua. E fixo una producción literaria fantástica. É unha biografía escrita por Eli Ríos e con unhas ilustracións de Beatriz Agra, que tamén fai outras das ilustracións da colección chulísimas. Ademais, como é día 24 e o día da Rosalía, tenemos algunha sorpresa. Mulleres bravas da nosa historia. Non o perdades, contamos con vos. Este sábado, No Lendo Contigo. Adeus!